As diversas actuacións de mantemento que se teñen acometido nos parques infantís de Noia nos últimos meses súmase agora a construción de 2 novos espazos para o lecer dos cativos nos núcleos de Ponte na Afonso e Boa, que carecían deste tipo de instalacións. Que obedecen á demanda de veciños de estas parroquias, como pode ser en Ponte na Afonso. A zona para ubicalo sería onde está o mirador, e outro parque infantil situado en Boa, cerca da playa, tamén demanda veciñal. Valórase tamén a posibilidade de poñer un en Argalo e estamos definindo a zona onde podería ir ubicado. Estes 2 proxectos xa definidos e orzamentados cunha contía total de 70.000 euros engádense a mellora do parque xa existente en San Lázaro, coa incorporación de novos elementos biosaudables e de multiaventura. Poidan ser utilizados tamén por nenos de maior idade e incluso ser utilizado por adultos en moitos desos casos. Outros parques do municipio, como os da Barquiña ou do Paseo Marítimo, serán tamén obxecto de melloras, con diversas actuacións de mantemento que permitan, ademais, minimizar o impacto dos actos vandálicos. Ou no Paseo Marítimo, na valla perimetral, que ao longo do ano xa leva 5 reparacións, tamén debido a actos vandálicos, e pequenas reparacións que se están facendo nos propios xogos. Isto fainos pensar a posibilidade de poñer unha valla perimetral de outras características, a que está é de madeira, un pouquiño máis baixa, entonces pois unha valla similar a que ten o parque infantil, por exemplo, do Campo das Rodas. Tamén existe o compromiso do Executivo de dotar dunha cuberta ao Parque de la Barta, proxecto que aínda está en fase de estudo posto que se están a barallar diversas alternativas e que contará cun orzamento aproximado de 80.000 euros. Entendíamos que era necesario levar a cabo unha actuación complementaria para que os días con condicións climatolóxicas adversas que tanto os nenos como os pais podan ter unha instalación onde facer uso mediante unha instalación cuberta. Unha vez executado, non se descarta a proposta de novos parques cubertos no municipio.